hoxe, 7:30 da mañá, tomando un café, abro as redes e atopo unha publicación en Instagram del Confidencial onde falan do alumnado como violentos e tal. E despois abro Twitter e atopo unha noticia de La Voz que é de pago e eu non vou pagar por ler merda, nin de La Voz, nin de outra cousa. De aquí, de Galicia, un orientador e un profesor de Pontevedra. Como non vou pagar por lelo? Bastoume o titular, sí, é que me dá igual o que diga. Porque me vale. E di algo así: Santiago y Adolfo, docentes en un instituto de Pontevedra. Lo del porno ya no es lo más grave que ve el alumnado en las redes. Dos profesionales, uno orientador y otro profesor y educador de padres, que son de los que cruzan la puerta de su centro a diario con mente abierta y paciencia a nivel Dios, estremecen con las conductas tóxicas que detectan. Llegan chavales con cara de zombis por no dormir. Eu tiña destes días de atrás, non? Un pouco recollido, e tamén esa visión marxista, Foucaultiana, de que do que está facendo o profesorado, que me parece inadmisible. Como cidadá, paréceme inadmisible. Tiña unhas notas, é que estou moi enfadada, pero xa prefiro gravalo así. Tanta corrección, para que despois vaia a autoridade pública dicir isto en prensa, e a prensa lle amplifique o seu discurso de merda, que carece de toda ética e de toda responsabilidade social. Relación de poder. A opinión do profesorado non é unha opinión máis. Non son eu, random de pacotilla, falando o que me dá a gana. Non é un civil calquera dicindo, rapazada da agora. Non o é. É a autoridade pública do Estado falando das persoas que están baixo esa autoridade que lles dan para exercer poder. Un docente dun centro público non fala como un individuo calquera, porque é unha posición de autoridade estatal. Avalía a poboación, disciplina a poboación, que isto saía na outra noticia del Confidencial, que piden sancións máis grandes e que actúen máis rápido. En fin, pensade niso. Orienta, este é un orientador, orienta a poboación de cara ao futuro. Certifica se é apta ou non apta esa poboación. Logo inflúe na traxectoria do alumnado, na súa traxectoria vital e na súa traxectoria como cidadáns. Daquela, hai unha asimetría de poder. E xa hai humanamente, porque unhas persoas son adultas, suxeitos políticos plenos, e a outra son suxeitos políticos sen capacidade política plena. O profesorado débelle confidencialidade ao alumnado, porque ademais son unha autoridade. Vale, non din nomes, non din o centro, pero sae a foto. Sae a foto, sabemos de que centro falan. Se agora quixésemos dicir, bueno, pero isto son cousas puntuais, poderíamos dicir que ese centro é un centro problemático. Pois ao mellor poderíamos crearse un discurso social, que ese barrio é un barrio problemático, que esas familias dese barrio, sí, isto créase desde o discurso. Existe, máis aló de que non dan nomes, nin se di o centro, ou non o sei, que igual no corpo da noticia sí, o profesorado débenos á sociedade unha confidencialidade estructural. Débenola a todos nós. Tedes a autoridade, moi ben,
teremos que respetala ou calar, sí? Pero tedes que ser responsables de como exercedes esa autoridade. Debédesnos confidencialidade estructural sobre a nosa infancia. E isto non é confidencialidade estructural, sí? A ética institucional tiña eu hai semanas anotado, vale? Dinos, paréceme vergonzoso que o profesorado non saiba isto, cando tes acceso privilexiado á información e á vida dunha parte da poboación, dunha parte moi grande e moi sensible, que é a infancia, sí. Non podes usar ese acceso para construir relatos mediáticos que estades construindo, que definen a infancia dunha forma colectiva e xeral. Porque despois ofenderedesvos porque digamos o profesorado é todo así. Pero é que resulta que o profesorado está dicindo que a nova xeración é toda zombis tóxicos que ven merda na rede. Sí. É exactamente o mesmo. É unha narrativa de alarma. Levo semanas pensando, hai unha narrativa de alarma, non? O que vemos é gravísimo, di aquí, non? Estamos estremecidos. Non dormen, sí. O porno, iso xa non é o peor, é todo moito peor. Hai unha narrativa de alarma como se a infancia fose un perigo social. Cando a infancia e isto son dereitos humanos básicos, é unha parte da poboación que protexer, expoñéndoa así. Non estamos protexendo a nosa infancia, estámola expoñendo, estades vós describíndoa como un perigo, e esta merda soltades ya aí o resto da poboación a través duns medios de merda que vos dan voz. E non é só a Voz de Galicia, porque non hai moito falei nun vídeo, o Nós Diario colle e pega un comunicado da CIGA que estaba igual que na súa web e nin o revisan. Onde está tamén a ética dos xornalistas? Que clase de pacto de confianza? E mandan vos merda e publicades merda. Davos igual. O profesorado ou calquera profesional pode falar de problemas estructurais, sí? E pode falar dos seus problemas laborais, que son seus, que chegados a este punto hai que dicilo. A sociedade non lle importa tanto canto cobrades, nin as vosas horas de descanso. Sí. E a veces vendedes que os vosos problemas económicos e de descanso e de corrixir exames son os problemas da nosa infancia. Non o son. Non o son. Porque, ademais, eu, persoalmente, retiro calquera foco daí. Porque eu non podo preocuparme de se ti na tua casa tes que corrixir exames cando resulta que estás facendo que a parte dos exames os cartos que cobres ou as merdas túas laborais, sí, estás facendo que a nosa infancia é parte do teu problema laboral. Vamos a ver. Vamos a ver. Persoas adultas, autoridade do Estado, sí, os que din que pensamento crítico. Pero que pensamento crítico hai detrás de estar construindo un relato así? Desde o poder. Entendémolo? O profesorado é parte da estructura do poder do Estado. Non son civís. Cando falan en prensa, non é unha opinión dun civil. É o puto Estado falando a través das súas autoridades. Cando tes poder sobre un grupo de persoas e ademais sensibles, son menores, sí, que non poden responder en igualdade, que non poden negarse a ser vixiados por vós, porque están obrigados a ir á escola, sí.
podes, que é inadmisible que públicamente os esteades describindo moralmente, para que a xente os perciba como a salvaxados, persoas inmorais, é un perigo público. Porque un perigo público estades comezando a ser vós. Falade de políticas, falade da estructura do sistema, falade de condicións sociais, sí, dunha forma ampla, e non faledes de que entro pola aula e isto é o que eu vexo. Facede honra a esa autoridade que tanto vos gusta. Dios vola conserve, porque dai xa non vos quitan. E iso é un dos problemas máis grandes que ten esta sociedade, é que estén as escolas dirixidas polas autoridades públicas do Estado. Non son docentes, non son referentes intelectuais, non son referentes pedagóxicos, son a autoridade pública do Estado. Cada vez que actúan, é unha intervención estatal. E cada vez que falan, fala o Estado a través destas persoas, alimentando un discurso que nace dunha autoridade, falando das persoas que están baixo esa autoridade, baixo ese poder, e baixo a súa responsabilidade. Persoas que, xa de entrada, non teñen responsabilidade ética coa sociedade. O profesorado, cando fala, non é un observador externo, é un observador, sí, que opera desde dentro da estrutura de poder. A cuestión non é se teñen razón ou non teñen razón. A cuestión é desde que lugar están falando, creando un relato alarmista sobre a nosa infancia. Están ao cargo de menores, ao tempo que construen un relato que estigmatiza a infancia, que a denigra. E isto non se pode consentir. Internamente vós no voso centro, no claustro, me dá igual, no consello municipal, no consello escolar municipal, onde a vos dé a gana, podedes falar estas cousas. Pero non podedes facer un discurso mediático para denigrar a infancia, para estigmatizala. Un relato moral dunha parte da poboación que debemos coidar. E isto non é coidar da sociedade. Isto é poñervos vós no centro. É a sociedade que vos fai mal. Esa parte da sociedade, sí, que é a nosa infancia. A quen sexa esa parte da sociedade que se vos está encomendando, sí, que coidedes, que eduquedes, que colaboredes na educación. Hai un proverbio africano que di que para educar unha crianza fai falta a tribo inteira. E isto eu creo absolutamente, pero o profesorado dentro da tribo, cando decide ser profesorado, cando, sí, opositan, decide ter unha posición primordial, non? Para educar esa crianza. Dentro da tribo, escollen, que a infancia non escolle ir á escola, é así o sistema, eles escollen ser unha parte moi activa, cando a parte da tribo que elixe ser máis activa na educación desas crianzas, comeza a denigrar as crianzas, está facendo o contrario a coidar delas. Paréceme inadmisible. Paréceme unha falta de ética profesional que non a estamos vendo noutras autoridades. E as autoridades hai que respectalas,
Pero a poboación tamén temos que exercer certa vixianza das autoridades. Porque administran o poder. Transfiren o poder do Estado á poboación.